Ben, pois entramos xa na despedida desta velada de música, reflexión e literatura, neste caso ao servizo do compromiso cos dereitos humanos. No mundo enteiro hai persoas que son acosadas e mesmo encarceradas por exercer o seu dereito á liberdade de expresión, pero todos teñen o dereito a buscar, difundir e recibir información e ideas sen temor a inxerencias. Este dereito é importante para o desenvolvemento e a dignidade de cada persoa, ademais de ser fundamental para o goce doutros dereitos humanos. A liberdade de expresión sempre foi unha parte esencial do traballo de Amnistía Internacional. Suso? Uns metros máis adiante de onde estamos agora, hai 2 horas ensinaba a uns amigos que visitaban a cidade, coñecían Galicia, máis coñecían a cidade, sinalaba a placa que recordaba o taller onde traballaba e onde imprimía Ángel Casar, o noso alcalde, onde imprimía os libros, os folletos para as tendas, os folletos publicitarios, as revistas, as follas de sindicatos, de partidos, as follas de particulares, calquera tipo de cousas, porque gañaba vida no seu taller. Indicaba o lugar que foi asaltado no mes de, a partir probablemente do día 21 de xullo de 1936, e que foi saqueado, as súas caixas de tipografía foron rotas, fiscadas pola rúa, e as máquinas de imprimir as Minervas foron roubadas, simplemente acabaron. A última cousa que se sabe que últimamente unha vez estaban en Vigo e despois acabaron probablemente en algún lugar de Madrid, roubadas e vendidas polas persoas que asaltaron aquí. El foi asesinado a mesma noite na que morreu tamén foi asesinado un autor editado por el. Ángel Casal editou 6 poemas galegos, Federico García Lorca, asasinaron-nos con moitos kilómetros de distancia na mesma noite. A Amnistía Internacional non podría facer nada por Ángel Casal. Pero a Amnistía Internacional sí que fai por causas que xa son as que xa están perdidas, como é atreverse a insistir e a procurar a liberdade de persoas en Corea del Norte. A política, é a política dos Estados, é a política o que ten de racional, é necesario. A política, sabemos que os que temos nacido nunha España onde a política era pura opresión, pero oprimía as nosas vidas, as nosas familias, o noso futuro, entendemos que a política podía ser tamén liberadora. Así o seguimos a entender, desexamos que o sexa, sobre todo porque vemos que non acaba de ser. Sin embargo, a amnistía está fora disso, está antes e está tamén despois desa política, que a política democrática segue a ser necesaria. A Amnistía Internacional está antes e está despois, está na orixe do humanismo, está no que nos recorda que o motivo polo que algúns poden ter aínda ou temos ideais políticos e é a compasión polas persoas e a preocupación polas persoas. Por iso mesmo atrévese por todas as causas perdidas, como é esas persoas que penan, que moran nos campos de concentración en Corea del Norte esperando a súa morte. A Amnistía Internacional é a utopía, a desaparición da Amnistía Internacional é a utopía. O día que non se precisa a Amnistía Internacional, pois ese día será a verdadeira utopía. E xa para rematar, quero demandar o peche inmediato de todos os campos de prisioneiros políticos, así como a liberación de todos os presos de conciencia. Compre por final inmediatamente as execucións e os traballos forzados, a tortura e outros malos tratos inflixidos aos prisioneiros destes campos. Pido que Jalil Saab, non sei se sería aplauso, pido que Jalil Saab teña liberdade para seguir publicando artigos e pronunciando discursos públicos de apoio aos obxectores sen medo a que sexa intimidado. Desexo o fin do procesamento dos obxectores de conciencia e que se estableza un servizo civil alternativo seguindo as normas europeas e internacionais.
simplemente darlle os parabéns, por suposto, a Amnistía Internacional e as grazas por convidarme a estar aquí. E como estamos expresando desexos, pois tamén un meu, que é así pequeniño, máis próximo, non? Que nestes tempos de recortes e de crise pois non se sigan traducindo en peche, en despedimentos masivos nos medios de comunicación, que tamén son esenciais tamén para garantir a liberdade de expresión, simplemente. Bueno, despois das últimas noticias que nos dou Manolo Fraga, non sei de que parece que xa está en liberdade, non sei se ten moito sentido ler o que estaba aquí no guión de fai un par de semanas, supoño. Vou non ler así, dice: preocúpame que Hanadi Zalaut pode estar recluída só por desenvolver actividades pacíficas en demanda de reformas. É necesario que as autoridades sirias respeten o dereito de reunión, asociación e expresión dos seus cidadáns. Eu non vou engadir nada que dixeron os meus antecesores na palabra Suso e Susana. Comparto tamén ese desiderato de que algún día non sexa necesario a existencia de asociacións como esta, pero tamén que afortunados somos de que non temos que pedir permiso ni estar a escondidas para facer un acto como de hoxe e decir o que sentimos e o que nos parece. Iso é importante que seamos moi conscientes desta realidade, é dicir, que nacimos pese a todo nun espacio afortunado.